Temos unha paisaxe que é impresionante. Temos moitas praias de area branca e fina. Hai as praias de Foz xa é maravillosa, a Rapadoira, o paseo é precioso. Foz é mar, non? É unha vila mariñeira. Hai multitude de recunchos non para vir unha vez, sino para vir moitas veces. Acudir á Basílica de San Martiño, que é a historia viva da nosa comarca. Levamos desde o siglo IX con ela e ten unha historia fascinante. Un castro celta tamén, na parroquia de Fazouro. A costa que vai desde a Rapadoira hasta o Castro de Fazouro está bañada por castros, por asentamientos celtas, asentamientos romanos. É moi interesante. O Portiño de Nois, que é un gran descoñecido. Moitas cousas para ver e moitas cousas para disfrutar. Temos un carácter moi festeiro. Os carnavales son sagrados. Que está declarado, ademais, de interese turístico galego. É impresionante. Contamos con un desfile onde participan máis de 2.000 persoas. E son famosísimos, madre mía. E, aparte deso, pois, temos unha gastronomía que é envidiable. Tapear os bares, que se tapea moi ben. Eso está claro, e cómese tamén. E temos unha cousa moi boa, que confiamos uns noutros. Eu sou moi feliz en Foz, eso sí. Creo que podemos decir que somos moi felices. O mellor de Foz, a xente. A xente. Evidentemente, a xente. A xente.